Eu, desde a miña propia experiencia, se crees no teu producto, vas chegar hasta o final. Se crees no teu producto en ti, a to último. Eu era técnico de turismo no Concello de Alfoz. Claro, quedaba bastante lonxe. Entón, como quería estar con Daniel, pues, estábamos buscando algo que facer para poder estar xuntos. A Daniel, a verdad, que o tema das castañas gustáballe, non se facía nada máis alá dunha venta directa, recolección e venta. Entón, así, pouquinho a pouco, probando e facendo, pues, ocorreuse nosa idea. Foi un cambio bon, porque a ver, tes moita libertade, ti eres o dono do teu tempo, administralo como queres, non? Teño a capacidade de, se quero ahora estar con meu fillo e deixar o traballo a un lado, pois fago. Despois teño que facelo doble, non? Bueno, a miña familia ao principio levou un pouco mal, sobre todo a miña avoa, porque a miña avoa foi emigrante a Francia. E claro, ela o que quería facer era que seus fillos non traballasen na agricultura, porque parecía que era algo, un paso atrás en vez de un paso adiante. E cando eu que estudiei unha carreira e tiña un traballo fixo e todo, pois me metín a desbrozar e a todo eso, miña abuela casi lle dá algo. A verdad, ahora están contentos porque ven o resultado e ven que se pode vivir desto e que non é como antes. Non tiñamos coñecemento ningún dos dous, cero. O sea, eu nunca recollera unha castaña, para ser sincera, nunca desbrozara un souto, nunca fixera nada. Pero bueno, cando queres as cousas apréndense e fanse. E non é tan difícil. Pois a ver, os principais apoios así de institucións foi medio rural en Lugo. Nós debemos de moito porque nós non sabíamos nada de nada, non sabíamos nin cubrir un papel. A xente do povo apoiounos moito. Ao principio medio se extrañaban porque dicían, bueno, estos dous tolos, pero non, ahora ven que a cousa que sí, que é moita máis xente, está facendo cousas similares, entonces xa se ve de forma distinta. Realmente traballamos case todo o ano, temos moi pouquiño tempo de descanso. Cando empezamos non, solo traballábamos o que era do mes de outubro ata o mes de febreiro, máis ou menos. Pero como vimos que tiñamos moito tempo libre, pois empezamos a elaborar máis produtos. Entonces, en canto acabamos a castaña, que acabamos case no mes de febreiro, marzo, abril, pois xa empezamos coa cereixa. Empezamos recolectando un pouquiño a ver como a xente como aceptaba o produto, e vimos que o aceptaba ben, e cada ano incorporas produtos e cantidade, porque vemos que se nos esgota moi pronto. Hai produtos moi bons por aí fora, pero non teñen esta terra. O caurel é distinto, ten as súas peculiaridades e a nosa mermelada ten o distintivo do caurel. Pois a verdad, mira, nos empezamos de broma, pensando que non iba a resultar, e estamos super sorprendidos, porque vemos que o produto gusta, despois, ainda encima, é un produto premiado. Nos temos páxina web propia, estamos en Facebook tamén, que para nós as redes sociais foron do mellor, porque foi onde máis xente nos coñeceu. Saliron unos moitos canles de venta a través de Facebook. Agora vamos a estar na plataforma da Xunta. Puntualmente, pois, mando para Madrid, para Barcelona. Teño enviado tamén para fora, pero bueno, son cousas puntuales. Que, por exemplo, este ano en Bélxica regalaron, non sei exactamente se foi a unhos ministros ou a unhos periodistas ou algo así, a nosa mermelada de castaña, porque aprobaron unha boda aquí en Galicia e se levaron para Bélxica en Navidades. Pero bueno, que son cousas puntuales. Nos o que queremos é manter a calidade do produto, que a xente nos coñeza e veña a nos, ao noso lugar. Bueno, eu ainda sigo emprendendo, cada día é un emprendemento, porque realmente levas anos, pero nunca deixas de emprender, cada día sigues emprendendo. E sí, claro, cambiou unha vida totalmente.